Dá traballo todo o ano e de outubro a decembro é cando o mexillón dá os maiores beneficios. Antes do amencer empezan a saír os barcos cara as bateas, recollen para fresco e para as industrias conserveiras, e a recompensa a moitos meses de espera. Aproximadamente son 24 meses, desde que é pequeniño hasta que se desdobla e se consigue o tamaño comercial. A calidade do mexillón galego é recoñecida en todo o mundo, pero aínda así o sector ten que facerlle fronte a prezos baixos e a competencia do molusco que ven de fora. Máis de 40 países de todo o mundo cultivan mexillón, entre eles Francia, Holanda ou Nova Zelandia, pero solo a China, supera a nosa produción. En Galicia hai 3.300 bateas como esta. Teñen cada unha uns 500 metros cadrados e producen entre 60 e 90 toneladas de mexillón cada ano. Cando chega a Porto, todo o produto pasa un estrito control de calidade. Este sería normal. 26 pezas, está correcto. O que vai para fresco lévase para unha depuradora onde ten que pasar polo menos un día antes de chegar ao mercado. O de industria pasa ao cocedoiro onde se prepara para envasar. Cada ano o mar galego produce unhas 300.000 toneladas de mexillón. Aínda non saiu o sol e o porto de Meloxo é un ir e vir de barcos. Saen cara as bateas. Dende o mes de outubro o consumo de mexillón dispárase e iso coincide con que ademais o produto está no seu mellor momento. Coas encargas na cabeza, cada barco diríxese para a súa batea. Uns recollen para fresco, outros para venderlles ás industrias conserveiras. E dependendo, cada un busca o seu tipo de mexillón. Este mexillón é grande. O que hai que ten este outro, que este é o que hai que apartarlle para chegar a vender a calidade do grande. Este apártase. E este é o que hai que meter no saco. A cría e a alimentación do mexillón é natural ao 100% e o traballo dos bateeiros tamén sigue sendo artesanal e tradicional. Son dous aspectos que lle engaden valor ao mexillón galego. Destaca pola súa calidade, pero tamén pola súa cantidade. En Galicia hai 3.300 bateas e producen cada unha ao ano entre 60 e 90 toneladas de mexillón. Hoxe traballamos para a industria e volvemos a Porto con 15.000 kilos de mexillón, pero a conserveira vai pagar 13.000, que é o que pesa o produto limpo. O cálculo faise no propio Porto. Pésanse 50 kilos, extráeselle o roto, o morto e máis as algas que trae incrustadas o mexillón e despois pésase para saber o mexillón limpo que temos. Feitas as contas, a barcada lévase para o cocedoiro. O mexillón que hai 5 horas estaba na corda queda listo para envasar. O que hoxe se recolleu para fresco estará mañá no mercado.